idea da vaca carroceira, non? E dixeme a nena, pois que che parece unha vaca carroceira? Digo, a mí pareceme perfecto, porque aúna as dúas cousas. Pareceme que é unha imaxe grande, que se ve desde a distancia, que é agradable de ver, simpática, que se fai bonita para un cartel. E logo traballou todo o tema das cores do folión, non? Porque ao final non deixa de ser unha festa que de noite, onde o que hai nos carros pois, é moito blanco, moito negro, colores fríos, non? Non é unha festa, se pensas, en colores cálidos, como de grises, non? Entón, ela quixo plasmar tamén no seu cartel un pouco esa idea. Convocamos un concurso de cartéis como anos anteriores dende a directiva do Folión e este ano decidimos facelo para os rapaces dos dos centros de ensino secundario, o IES Lama das Quendas e o IES Val do Asma, a través das súas, de dúas das profes de dibuixo destos centros, de Lola do Val do Asma e de Aura do Lama das Quendas. Nesa liña de difusión e nese carácter pedagóxico que queremos dar a todo o que significa o folión para os veciños e veciñas de Chantada, entendemos que os centros de ensino ten que ser un lugar donde se traballe estos valores e estos símbolos que aparecen no folión ese día, o día do folión de Carros, no mes de agosto. Entenderon a festa, entenderon a importancia que tiña para Chantada, para moitos dos chantadinos esta festa, e entenderono perfectamente. Creo que lle dan xa outro valor que non lle daban. Eso para min creo que é o máis importante, porque eso chegoulles a todos. E logo, a parte de creativa, pois uns máis que a outros, e traballamos eso, o tema de como se elabora un cartel, que é o importante dun cartel, cal é a súa función, que colores debemos usar, que imaxes debemos usar. Esta actividade permite a integración de persoas, digamos, chegadas de outros países, non nacidas aquí os seus pais nin elas, e que permite integralas nunha celebración que para os veciños e veciñas de Chantada é moi simbólica e moi significativa. O folión realmente representa para Chantada a unión de toda unha comunidade. Sale un día ao ano, é dicir, é certo que hai grupos de persoas traballando durante varias semanas anteriores. O propio día do folión sálese e provócase como unha catarse colectiva, non? Que donde todo o mundo sae, donde hai moitas persoas comprometidas que queren participar nos carros, que estuveron facendo, e hai unha emoción que nos leva a todos a sentir o folión como, digamos, a celebración máis emocionante de todas as que temos probablemente, ou por menos unha parte dos veciños, como a celebración máis emocionante que temos en Chantada durante todo o ano. Cando nos propoñemos este tipo de propostas, iso é o que pasa ese día. Previamente e durante o resto do ano, o que se intenta facer é, digamos, unha difusión ou chegar ao recoñecemento do que nós entendemos que probablemente ou é unha das celebracións de valor cultural máis alto que temos non só en Chantada, sino en toda a Ribeira Sacra.